Bos días a todos. Hoxe, en 21 días co galego, imos facer unha actividade moi divertida. Os caligramas. Para que facemos os caligramas? Para coñecer mellor os galegos, para ser creativos. E tamén para facer palabras e debuxos ao mesmo tempo. Sabedes que é un caligrama? Un poema ou texto que fai un debuxo coas palabras. O debuxo representa o que está a contar o poema e como facer arte coa lingua galega. Agora imos explicar como facelo. Paso 1. Escollede un tema ou palabra que vos guste. Paso 2. Escribide con palabras a forma do tema que escollestes. Por exemplo, un sol coas palabras formando un círculo ou un peixe facendo o corpo do peixe ou un gato facendo o corpo e a cola. Agora imos a mostrar os caligramas que fixemos. Ai la la, a música galega é unha parar. Con bombos e gaitas vamos a cantar. Como mola cantar, tocar e a muñeira bailar. Teño unha idea que me vi para a cabeza, unha superloca que está feita con eslobo, e mellor non nos contou. Unha cámara, unha foto a vedar, con un clic bastará, é moi bonito quedará. Fin. A lúa e o sol da noite, ai la la la, que vai pasando, ai la la la. Aquí acaba xa. Un crocodilo moi pillo, se pilla a cola, se non ten o dente fora. Deberíamos salvar a moitos máis. Son do máis, é precioso e xigante, gordos pero flacos. Son un encanto, adextrado, sentado e tumbado. E a fermosura é eterno. É o crocodilo Nilo. Pequeños,